voces hermosas, poisimos ver como é a ascensión o Estelvio. Prometo estar o máis calado posible para que poidades disfrutar do son dunha Harley polo Estelvio arriba. Pasar los límites de velocidade, que son 50 en poboación,
e 90 fora de poboación. O sea, toda a subida do Estelvio está a 90 prácticamente. Pero non me diredes que isto non é ASMR do bon, do que presta escoitar.
hay un montón de marmotas. Esto es jodido, ¿eh? Pobre chofer. Enténdote, meu. E xusto seguro que te entende tamén. Mi madre, vaya ruta. Chus. Vaya ruta que lle tocou o busero. Aí xa podedes ver o paso, aí arriba. Ui, me tenho aí passado nesta.